Bien, pasamos ao punto 9. Moción PSOE, Consorcio Galego. Bueno, sabedes un pouco de que vai. Sabedes que neste momento están con... Estamos. Nada. No, digo, nestes momentos nas administracións, a partir da lei de estabilidade, vale, estánse facendo estabilizacións, e o que piden as traballadoras da Galiña Azul é que lle puntúen un pouco tamén a súa especialidade, non que vayan no mesmo carro que todos. Non sei se que vos parece ou se estades a favor ou en contra. Eles piden que se sigan un pouco os criterios da FEGAN, que tuveron un acordo ca CIGA, con UGT, con comisións, bueno, con CSI, prácticamente con todos. Bueno, perdón. Non, perdona, que toca che intervir, pero sabemos todos un pouco de que vai? A min gustaríame, de verdad, porque os veciños casi seguro que non teñen ni idea de que vai a moción, e como por fin traen a súa primeira moción do PSOE en 4 anos, se a puderan explicar como facemos os demais, polo menos para explicar un pouco de que vai, porque nós lemos a documentación, pero os veciños do Carballiño non teñen ni idea. Bueno, non sei se explicamos o que é un proceso de estabilización. Houve unha lei no ano 21 ou 28 de decembro que nas administracións públicas que contempla dous supostos. Un proceso de estabilización para as plazas de carácter estrutural. Estruturales son aquelas que estuveron ocupadas ininterrumpidamente polo menos os 3 anos anteriores, é o caso este da Galiña Azul, fundamentalmente, e un proceso de estabilización extraordinario para o emprego temporal de longa duración. Toda aquela xente que leva traballando nas administracións públicas de forma interrumpida, pois con anterioridade a 1 de xaneiro do ano 2016. Así, na práctica totalidade das administracións, como ben sabedes, están traballando en criterios que valoren prioritariamente pois a experiencia das persoas que van ir ao concurso na súa área. Bueno, pois son de deportes, pois primanse o deportes, e é de servizos sociais, cousas de servizos sociais, etcétera, etcétera. Neste caso, bueno, pois aquí o que se meten é a todos nun saco en conxunto, e os borradores que se coñecen non valoran prioritariamente a experiencia das profesionais do consorcio para seguir ocupando a súa plaza, senón que la igualan a valoración con outros de experiencia, con outros profesionais de outras administracións diferentes, da Xunta de Galicia, ou que nunca traballaron no consorcio. Básicamente o que piden é que se lle recoñeza eso, un pouco en fase e en línea do que están facendo a maioría das administracións para ir consolidando eses postos temporais e facendo as plantillas máis fixas. Ben, bueno. Espera, perdón. Entón, que piden? Instar a Xunta que negocie co Comité de Folga intentando chegar a acordos con motivos da mesma, O segundo, instar a Xunta a que os criterios de baremación de méritos no proceso de estabilización e de estabilización extraordinaria se puntúe prioritariamente a experiencia das profesionais nos postos de traballo desenvoltos no Consorcio Galego, e trasladar estes acordos á Xunta. Vale? É o que pide. Entón, ten a palabra, Sofía. Grazas. Bueno, isto é un conflito laboral e político, porque bueno, neste caso que nos ocupa, falase do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, estáse dando en todas as administracións públicas. Gustaríame saber como están as bases do Concello do Carballiño, porque remata o prazo o 31 de decembro. Que pasa? Por que estamos aquí? A Lei 2021 é unha lei que vai a regular un proceso único, extraordinario e excepcional. Para moitos, non sei se a palabra injusticia é adecuada, pero utilízase para acabar cunha injustiza, que é a temporalidade e a precariedade nos postos das administracións. E isto, os responsables non son nin máis nin menos que os que gobernan, porque con isto non quero empezar a votar porque tú fixeches, porque o outro fixou, pero cando gobernas tes responsabilidades, para ben ou para mal. Entón, que pasa? Que agora estamos neste punto e temos que
salir del. Que estas traballadoras queren que se lle valoren os méritos igual que o resto? Pois sí, pois como é algo excepcional, pois vamos a tratar de remediar esta injusticia, esta de temporalidade de tantos anos, porque ademais non só perxudicaba as traballadoras, perxudica tamén os usuarios e perxudica a sociedade en xeral. E vémolo na sanidade, e vémolo en administración, pero bueno, seguimos con estas fórmulas que esperemos que a partir de agora rematemos pois con esta precariedade laboral. Moito máis que decir non hai. Gracias, Sofía. Ben, bueno, gracias por explicar a moción, porque claro, non sempre sabemos de que falamos, temos a documentación, pero os veciños ás veces empezamos aquí a falar e non sabemos do que falamos. Bueno, despois de levar casi 4 anos falando de políticas laborais, a primeira moción do Partido Socialista nos 4 anos, pois está ben que a defendan, e parecenos moi ben que defendan os traballadores da Xunta, porque evidentemente, como decía a portavoz do BNG, pois hai precariedade laboral moita nos funcionarios da Xunta, vémolo a diario na sanidade, que hoxe tes un médico, mañá tes outro, hoxe tes unha enfermeira, mañá tes outra, hoxe fanche un contrato dun día, mañá un contrato de 3 días, despois de 4, despois temos 45 follas de vida laboral. E isto perxudica, como di, efectivamente, os usuarios. Pero tamén deberíamos mirar de portas cara adentro, porque está ben defender os traballadores da Xunta, pero hai que defender a todos os traballadores. Había que saber tamén como están nestes intres os traballadores dos concellos, porque levan vostedes máis dunha decena de litixios no xudgado por denuncias de traballadores por despidos improcedentes. E levan miles de euros en indemnización precisamente por despidos improcedentes, porque no corpo da moción falan da lei laboral que sacou o goberno socialista e ustedes aproveitaron para privatizar no Concello de Carballiño. Aquí está a limpeza, o mantemento de desbroces ou de zonas verdes do casco urbano, que hai que saber cantos traballadores hai, tanto en limpeza como en desbroces, cantos traballadores hai, que ben se ve como se ven perxudicados os servizos. Tan importantes son as traballadoras sociais do consorcio como son as traballadoras da axuda no fogar, que están protestando. Eu estou totalmente de acordo co punto primeiro en instar a Xunta de Galicia a que cumpla a lei, negocie de boa fe co comité de folga, pero que as traballadoras da axuda no fogar aquí tamén están en folga. Tamén podían ustedes mediar, a ver, porque son traballadoras dun servizo público, dun servizo do Concello do Carballiño. Están as traballadoras do asilo, con un problema laboral tamén, que teñen responsabilidade parte o alcalde directamente para poder mediar aí. A nos parecenos moi ben, pero preocuparse polos obreiros de outros, sen preocuparse polos propios, pois igual non é a mellor maneira. Vale. Está claro que estas persoas que se viron perxudicadas aquí, e queremos saber tamén como se vai a facer o plan de estabilización aquí no Concello do Carballiño. Por outra banda, eu estou moi de acordo no tema da especialización nas distintas áreas, que falaba vostede, alcalde, de se son de deportes, pois que se lles puntúe máis por estar en deportes. Si se van a dedicar a nenos, pois que se lle puntúe por haber traballado 25 anos con nenos. Evidentemente, vai a dar mellores servizos unha persoa que tratou con nenos que unha persoa que estuvo en deportes, eso está clarísimo, ou que estuvo con anciáns, ou que estuvo con drogodependentes. Eses 25 anos non hai maneira de amortigualos por moito que un se poña ao día. Pero, de aí a decir, como di no punto 2, instar a Xunta de Galicia a que nos criterios de baremación de méritos no proceso de estabilización e de estabilización extraordinaria referidos se puntúe prioritariamente a experiencias profesionais nos postos de traballo específicos desenvoltos no consorcio galego, tampouco é que me parezca xusto, porque hai un paso entre
A especialización é facer postos a medida para a xente, porque para min é tan válido un psicólogo que estuvo en drogodependencia en outra administración ou en outra parte da administración da Xunta da Galicia que non consorcio. A puntuación sí debería ser a mesma. Isto é facer un posto axustado a medida para que se queden as persoas que... Entonces, para min, o prioritario é que lle den, que teñan unha estabilización, que ten un posto de traballo que ao longo do tempo se manteña, que se legalice a situación, porque ás veces é que está hasta fora da lei, que se legalice a situación de encadenar contratos e que se lle dé un bo servicio aos usuarios premiando na puntuación a especialización. Pero de aí a que non valga a experiencia igual estés nunha parte da administración dentro de Galicia, que estés no Consorcio, que estés na Xunta ou que estés no Serga, pois non me parece. Isto pareceme facer un traxe a medida. E aí non vexo o beneficio para ninguén. Nesta primeira intervención nada máis. Ricardo. Sí. Bueno, creo que conviña explicarlle a xente de que se trata nun proceso de estabilización, neste proceso extraordinario de estabilización da Lei 2021. E o que se trata é de solucionar a situación de temporalidade de moitos traballadores da administración pública. Que é o que pasa? Que, por un lado, hai que ter en conta os dereitos desa xente que leva traballando moitos anos nun posto de traballo para a administración, pero, por outro, tamén hai que ter en conta que o acceso á función pública debe ser regir por os principios de igualdade, mérito e capacidade, e que eso non se pode alterar de ninguna forma. Tampouco podemos consolidar unha situación dese tipo. Que pasa con esta moción? Con esta moción existen uns traballadores que pertenecen ao Consorcio Galego de Benestar, me parece que ese é o nombre, sí, o Consorcio Galego de Benestar, pero que son traballadores da Xunta de Galicia e concretamente da Consellería de Servicios Sociais. E o que están pedindo ustedes a través desta moción é que se baremen distintos os do Consorcio co resto de traballadores da Xunta de Galicia que están na mesma situación que eles. Ben, penso que isto non é o máis lógico nin o máis xusto. Digo, desde o meu punto de vista, non o é. O sea, penso que, como decía Érica, a experiencia de un psicólogo nun campo ou noutro deberíase valorar da mesma maneira. E se o queremos ver desde outro punto de vista, non poderíamos obligar despois a un psicólogo do Consorcio a que solamente fora psicólogo do Consorcio, porque vai pedir a praza en outro posto de traballo e ten dereito a facelo. Que quero dicir? Que isto está regulado nunha Mesa Xeral de Empregados Públicos. Nesta Mesa Xeral de Empregados Públicos está composta pola CIGA, por Comisións Obreiras, CESIF e UGT. E a realidade é que ninguna destas organizacións sindicais apoian a folga que están levando os traballadores do Consorcio. Claro, pódese exixir a Xunta que negocie co comité de folga e non negocie coa mesa, que é o que lle obliga a lei? Pois entendemos que non. Pois é manter conversacións, pero está claro que as bases para o acceso ao emprego público deben pasar por esa Mesa Xeral de Empregados Públicos. Entón, penso que esta é unha cuestión de tipo laboral e penso que non podemos instar a Xunta de Galicia a que faga cousas contrarias á lei. Por lo tanto, nos vámonos a opoñer a esta moción. A outra cuestión que ven a colación deste tema é como está o proceso de consolidación dos traballadores do Concello do Carballiño. É un tema importante, sabemos que a Secretaria está traballando para que isto teña lugar antes do 31 de decembro, pero claro, vendo a moción que presenta o Grupo Municipal Socialista, fainos pensar, van seguir este mesmo criterio que están propoñendo ustedes para os traballadores da Xunta? Van facer unhas bases a ZOC para cada posto de traballo para que cada traballador se quede neso? Porque aí penso que eso nin é legal, nin é aconsellable para o Concello do Carballiño. Non se pode poñer na balanza os dereitos do traballador e non ter en conta tamén o acceso que teñen outras persoas ao acceso á función pública. Entón, penso que o criterio que presentan ustedes na moción non é o máis axeitado. Espero que por parte dos servicios técnicos do Concello do Carballiño na redacción das bases non se sigan os criterios que ustedes propoñen. Nada máis, na primeira intervención. Ben, a estabilización no Concello do Carballiño prácticamente chegouse a un acordo con todos os sindicatos que están aquí na mesa, como é a UGT, CIGA, Comisións e CESI, xa están
redactadas, xa están aprobadas, digo, en mesa, de acordo? E agora o que falta pois é publicadas antes do 31 de decembro. Son as bases, olles, que o que buscan pois é tratar de consolidar a maior parte da xente que traballa aquí, hai que dicirlo con claridade, nese sentido, hombre, pois, sí, non son as éticas de todo, son, olles, recoñécese pois unha persona que leva traballando aquí 25 anos, recoñécese ese traballo de 25 anos, e na área. É verdade que tampouco podes poñer que o valor de Carballiño o que traballaron en Maside ou en Piñor, hai que andar aí a propia xunta, non acordo cos sindicatos, hombre, tiéndese, pero tampouco podes discriminar a nadie, de acordo? Ben, entonces, iso non é un posto a medida, pero é un posto adaptado, de acordo? Pero xa na propia estabilización da Xunta. Nós o que fixemos foi seguir basicamente os criterios que marcou a Xunta, vale? Digo, nós é en xeral todos os concellos. E a propia FEGAN, no acordo que tuvo cos sindicatos, pois xa se buscaron ese tipo de amparos. A Xunta foi a primeira en sacalo, basicamente porque ao sacalo eles íbanos abrindo camiños un pouco a todos. De acordo, houve cousas que lle matizaron, que tuveron que retirar, etc. Entonces, bueno, eu creo que agora ese proceso está bastante pulido e xa vos digo, aquí xa temos esa base. Visto así como decides, bueno, non vos falta razón, evidentemente. Quero dicir... Non, síguese, pero quero dicir... Non vos falta razón, pero, bueno, tamén aquí estánse tendo en conta o que hai en cada área e en cada tal e tratar de promover o... Porque, claro, non é o mesmo imaginadevos un cuidador de terceira edad que un cuidador de rapaces, desde o punto de experiencia de tal, entendo eu. Pero será igual o do Concello do Carballiño que o do Concello de Vilar de Bos. Neso estamos de acordo. Non, cada concello fai as súas bases, olles. Claro. Non, digo o traballador, non as bases. Bueno, na que traballa na casa creo que valorará un pouquiño máis, de alguna maneira. Pero o que estamos todos de acordo é que esta negociación hai que levar na mesa xeral. Sí. Pois vos pedides que se teña un comité de folga. Vamos a ver, estas cousas teñen que pasar por a mesa xeral e hai que chegar a acordos cos sindicatos. Se vos chegastes aquí, perfecto, e a Xunta terá que facer o mismo. Non pedades unha cousa distinta. A ver, perdón. Bien. A ver, bueno, esta moción ten moitas aristas, e isto, bueno, un conflito laboral, trasládalo así ao pleno, a lei 2021 non vai a rematar cas malas prácticas, claro, é que ese é o problema. Entón, o primeiro que memorizas cando preparas unha oposición é igualdade, mérito e capacidade, que brilla pola súa ausencia en moitas administracións locais, porque, bueno, en fin, que pasa? Cando ten razón a voceira de Espazo Común cando di que parece que se lle vai a facer un traxe a medida aos postos e os que o desempeñan. Pero isto por que pasa? Isto pasa porque como esta lei non vai arranxar o problema, que pasa? Si temos unha vacante no Concello do Carballiño que se cubre cunha persoa que traballa no Concello de Verín, por poñer o exemplo, entón volvemos a ter unha vacante no Concello de Verín, que a saber como se vai a cubrir, porque pode volverse a facer do xeito que se fixo ata o de agora e vai a volver a xerar un problema. É bastante complicado defender que hai que facer os traxes a medida, porque a xente que está preparando unha oposición tamén ten dereitos, e o que non somos responsables é de todos aqueles políticos que non fixeron ben o seu traballo, e que hai un problema serio. E, bueno, alégrome que teñan redactadas as bases, pero non as coñecemos. As bases do Concello do Carballiño, estou me referindo, non as coñecemos. E, bueno, sería importante coñecelas, trasladalas ao resto da corporación,
Bueno, máis que nada, porque tamén nos preocupa a situación dos empregados do Concello. Nada máis. Perfecto. Ben, pois eu concordo coa voceira do BNG e co do Partido Popular en que nos gustaría coñecer esas bases e nos gustaría saber se vostede pode asegurar agora aquí que vai a consolidar os postos de un solo dos traballadores, aínda que solo sea de un solo dos traballadores do Concello, si se van a poder quedar agora mesmo no seu posto. Porque é a sensación que dá co que piden na moción. Vostede vai no poder asegurar agora aquí que se van a poder quedar. É que na moción non fala das especialidades, si fala das especialidades, pero é que aquí especifican desenvoltos no consorcio galego, como se as demais especialidades non serviran. E si estamos de acordo en que non é o mesmo tratar anciáns que a nenos, estamos de acordo. Que non é o mesmo traballo, que non se vai a rendir igual, que non se vai a poder igual poñer a día e que os servizos non van a ser os mesmos. Neso estamos totalmente de acordo, que eso se ten que puntuar. Agora, que só valgan os do Consorcio Galego é o mesmo que se me di que só valen os do Concello do Carballiño. Que eso se ten que puntuar a maiores. Eso é unha cousa que é facer un traxe a medida, literalmente, un traxe a medida. E está ben que o que falaba a portavoz Sofía, que hai que solventar esta situación que se leva prolongando durante moito tempo e que é totalmente injusta. Pero tamén esta situación de injustiza que se ten que solventar non pode servir para agraviar o resto dos aspirantes que viñeron posteriormente porque xa se estaba xerando unha injustiza. Entonces, polo medio, o que non podemos de ninguna maneira, o que non pode pasar de ninguna maneira, que é o que está pasando aínda por riba con esta lei, pois, por exemplo, no Servizo Galego de Saúde, que se vexan agraviados todavía máis os usuarios dos sitios. Os usuarios teñen que quedar ao marxe, teñen que estar servidos e teñen que se facer unhas normativas para que sexan traballadores ben pagados, con un salario, con un posto de traballo definido, fixo, e que den un servicio que a cidadanía merece. Entonces, eu estou a favor, a medias, estamos con que sí se teñen que dar valor ás especialidades, pero non, isto non é dar valor, o que vostedes propoñen aquí non é dar valor ás especialidades, é facer un traxe a medida para as persoas que xa están. Entonces hai unha diferencia moi grande, por eso vamos a emitir o noso voto de abstención. Ricardo. Sí, nada, para anunciar que o voto en contra xa o dixemos, pensamos que isto non se debe facer así, pensamos incluso que non é legal facelo, felicitarnos porque a pesar de que o Concello do Carballiño lle exixe a Xunta facelo, non o fai, porque sigo pensando que é ilegal, pero bueno, non sei se retirada esa moción, non sei cal é a vosa postura. Retiramos, sí, porque cando hai razón, efectivamente, non. Bueno, solo decir non hai outra. Efectivamente, nós non facemos isto. Nós non facemos isto. Non facemos isto, gracias a Dios. De todas formas, entendo que non sei cal é o procedimento, señora secretaria, se votamos ou non votamos unha vez retirada. Pasamos a Sofía.